Que tal, saúdos? O Concello vai destinar 66 millóns de euros este ano a diferentes proxectos. Vemos a onde irán eses cartos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. 66 millóns de euros, esa é a cantidade que investirá o Concello de Pontevedra en diversos proxectos ao longo deste 2020. Entre eles, salienta a reforma de Loureiro Crespo, a mellora da accesibilidade rural e urbana ou as obras do Pabillón da Once. En canto ao saneamento, este ano o Goberno local investirá uns 18 millóns de euros en 9 parroquias do rural. Nas obras de abastecemento, a cifra supera os 14 millóns. Dentro dos proxectos para este 2020, destacan tamén os convenios en colaboración con outras administracións, por exemplo, o acceso a Monteporreiro, a construción da estación de autobuses ou o Hospital Montecelo. En total, todas estas actuacións implicarán un custo de 14 millóns de euros. Estes datos foron xa aprobados en Xunta de Goberno e trasladados aos diferentes grupos municipais. A intención do Goberno local é que sexan aprobados o vindeiro 7 de febreiro no Pleno. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. A Deputación de Pontevedra acusa o PP de facer un uso intolerable dos medios xudiciais. Estas declaracións foron realizadas esta mañá polo socialista Carlos López Font. Fixo tras coñecer a sentenza que dá razón á institución provincial ante o recurso imposto polo Concello de Redondela en relación co proxecto presentado ao Plan de Porense. Nova sentenza en favor da Deputación. O xulgado número 2 de Pontevedra desestimou o recurso contencioso administrativo interposto polo exalcalde de Redondela ante a exclusión do proxecto presentado no Plan de Porense. Este feito foi valorado esta mañá polo deputado Carlos López Font. O socialista entende que esta é unha proba máis do uso intolerable que fai o Partido Popular dos medios judiciais e acusa ao Goberno autonómico de utilizar os concellos. Esta sentencia es una prueba más de que al Partido Popular le iría mejor abandonando esta estrategia lamentable. Y digo estrategia lamentable porque lo que está haciendo el Partido Popular es utilizar a los concellos por una estrategia partidista. Esta última sentenza suma as outras 6 perdidas con anterioridade polo Partido Popular. Sentenzas relativas aos concellos de Sanxenxo, Valga, Vilanova de Arousa e Alhama. López Font cree que isto é unha nova demostración do bo funcionamento do goberno de Carmela Silva. Más que una sentencia que se añade a otras anteriores, cualitativamente esto es mucho más que una sentencia. Porque esta sentencia avala la política de equidad, avala la política de igual tratamiento a todos los concellos que lleva el gobierno de Carmela Silva desde hace 4 años y medio. Esta es la mejor demostración que cuando hay una convocatoria, se dilucida la convocatoria por razones técnicas. No hay ningún criterio político, no hay ningún dedazo. López Font entende que toda esta situación é resultado da desesperación que emerxe no Partido Popular ante a próxima cita electoral. Comisións Obreiras exixe solucións urxentes para a cidade infantil Príncipe Filipe. O sindicato denunciou esta mañá a situación de perigo que están a vivir os menores ante a falta de mantemento do centro. O secretario comarcal fixo fincapé no deterioro das instalacións, dende ventas en mal estado, pasando por teitos cheos de humidades e rematando coa oxidación das escaleiras de emerxencia. Por outra banda, o voceiro sindical denuncia tamén a necesidade de mudar o ascensor, di que funciona únicamente a base de golpes. José Ramón Piñeiro pediu á Deputación e á Xunta que se senten a dialogar e que acorden unha solución ante estes problemas. Ademais, dende Comisións Obreiras creen que é fundamental que se asine un convenio entre ambas administracións para que a institución provincial se faga cargo do deterioro do edificio e a Xunta do mobiliario. Cambiamos radicalmente de asunto. O Concello pon o foco en San Valentín e impulsa unha nova campaña titulada Namórate de Pontevedra, unha iniciativa na que diversos escritores da Boa Vila convidan a cidadanía a namorarse do comercio local. O padriño é Manuel Loureiro.
É unha campaña única exclusivamente de decoración, en máis de 350 comercios. Quero insistir moito en que os comercios non serán solamente os do centro, senón comercios, como levamos facendo nas últimas campañas, tamén de barrios. Cando se puxeron en contacto comigo, tendo en conta que eu son escritor de prosa e non de verso, chamoume moita atención, pero despois me din conta que podía ser unha maneira estupenda de devolverlle un pouco a esta cidade o moito que esta cidade me ten dado a mí ao longo da miña vida persoal e a carreira profesional. E ademais era unha oportunidade fantástica para tratar de liar a moitos amigos, compañeiros escritores, como os que antes os que citaba a Yoya, como Javois, como María Solar, como Aranxa Portavales, un montón de xente que é moi conocida non só aquí, senón fora de Galicia, e que todos podían aportar algo. É unha maneira de tratar de vertebrar e artellar unha historia a medio camiño entre a cultura e a dinamización do comercio local. Nesta iniciativa participarán un total de 350 comercios, tanto do centro da cidade como dos barrios. Neles repartiránse uns 400 versos como estes, poemas de amor de escritores tradicionais como Rosalía de Castro, Álvaro Cunqueiro ou Celso Emilio Ferreiro, pero tamén doutros máis actuais como Fina Casal de Rei, Manuel Javois ou o propio padriño da campaña, Manuel Loureiro. Os establecementos que participen neste proxecto colocarán nos seus escaparates estes corazóns, o obxectivo que a cidadanía namore do comercio local e que se fomenten así as compras neles. Visita no Pazo da Cultura. Os alumnos de turismo do Carlos Oroza chegáronse esta mañá ata ali para coñecer máis polo miúdo a forma de traballar durante a celebración de grandes eventos. Os estudantes contaron coa testemuña da concelleira Anabel Gulías. Unha trintena de alumnos de turismo do Carlos Oroza chegáronse esta mañá ao Pazo da Cultura para coñecer máis de cerca as súas instalacións e a forma que teñen de traballar durante a celebración de grandes eventos, actividades como Culturgal, o Salón do Libro ou Etiqueta Negra. A visita contou coa participación da concelleira de Promoción da cidade. Para nós é moi importante dar a coñecer o traballo que facemos no eido de promoción da cidade, posto que o caso de Pontevedra é un caso, digamos, excepcional. Non é normal que unha cidade de uns 84.000 habitantes teña unha dimensión internacional como a que ten a cidade. Entonces, explicar un pouquiño o proceso, os mecanismos os pasos que fomos dando e como toda esta rendabilidade froito dun traballo político concreto da transformación urbana de Pontevedra, pois dá resultado a nivel internacional, e eu sempre que falo sempre penso, non, canto nos costaría unha campaña de marketing internacional que nos sacara no Financial Times, na televisión pública francesa, en The Guardian, pois sería impagable. Entonces é un pouquiño ver, non, ou explicar como aproveitamos estas sinerxias. Para ter máis información sobre a organización de grandes eventos, os alumnos do Carlos Oroza contaron tamén coa testemuña dunha empresa de comunicación da cidade. A importancia de como se organiza un evento, sabemos que tamén é moi importante escoller unha cidade, non? E creo que Pontevedra se presta polo modelo de cidade a facer un montón de eventos diferentes. Temos infraestructuras como é este Pazo co recinto, que tamén é un luxo, e para que eles tamén aposten no futuro para traer eventos a Pontevedra e poder xestionalos. Do futuro falou tamén Anabel Gulías. A concelleira puso en valor o traballo que se realiza dentro do Carlos Oroza a hora de fomentar Pontevedra entre os seus alumnos. Unha formación de calidade depende en grande medida do proxecto educativo do centro, e dende fai moitísimo tempo foron quen de saber aproveitar as sinerxias de convidarnos e traballar. Así que, se o futuro depende desta rapazada e está formada no Carlos Oroza, pois eu auguro que vai a ser bo para a cidade e vai a ser bo para Galiza en xeral. Chegamos así ao remate deste Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado a información do tempo e despois Orixe e Calidade con Alba García. Pasen boa noite, adeus.